Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 12.30 da mañá, é mércores 19 de marzo. E, comezamos. A nosa primeira protagonista de hoxe é un exemplo de superación. Pilar Llanes sufre unha cegueira total provocada por unha enfermidade degenerativa. Tivo que volver a aprender moitas das cousas que xa sabía e afronta con valentía novos retos. Un deles é a informática, a que, está, a que se está entre a chegar grazas aos cursos que imparte o Centro de Innovación Social, o INLUGO. Vexamos o vídeo. Pilar Llanez sofre unha cegueira total provocada por unha enfermidade degenerativa. Tivo que volverá a aprender moitas das cousas que xa sabía. Outras as afronta de novo e sen ningún tipo de medo, como non podería ser doutro xeito. Nesta ocasión, a informática nun dos cursos que imparte a Fundación TIC a través do INLUGO. Quero aprender informática porque é o único recurso que teño para ceder tanto a información como por si quero mandar correos, como si quero ler a prensa, como si quero escribir un documento, como se si quero ler un texto, para todo. E non teño outra forma de facelo. Pilar apuntase a todos os cursos de obradoiros que pode. Non quere quedar na casa e pensa que sempre se aprende de todo por moi maior que vaya un. Coa informática vai ao mesmo ritmo que os demais. O único distinto é como o fai tiene por qué haber problemas. Lo único, el único problema es cómo se manejan ellos y que necesitan a lo mejor algún tipo, en este caso, por ejemplo, para el ordenador, un programa especial que ha habido que instalarles, pero una vez que está instalado é es un alumno máis, sí. É todo igual que os demais, só que os demais o fan con ratón e non o temos que facer a través de combinación de teclas. Ademais dos cursos presenciais que habitualmente imparte a Fundación TIC a través do Ilugo, tamén están a elaborar un portal web cos máximos estándares de accesibilidade. Aseguran que a opinión de xente como a Pilar é de moita axuda para conseguir este obxectivo e adaptálo ás necesidades reais deste colectivo. Deixamos o Ilugo e seguimos con noticias de actualidade. Bos días, Aldara. Que nos traes hoxe? Bos días, Iván. Hoxe traemos unha deportista de excepción. Nen a enxente do miño, nin as inclemencias do tempo son inconvintes para a práctica do piragüismo en Lugo, sobre todo cando vives este deporte dende a infancia. É o caso da, da palista lucense Tania Fernández, considerada a mellor promesa feminina do piragüismo galego. Con 22 anos xa subiu o primeiro peldaño do podio en campeonatos nacionais e do mundo. Río 2016 é o seguinte paso. Dentro o vídeo. É o reflexo da constancia e a entrega contra vento e marea, neste caso contra a enchente do río Miño. Os meses de inverno son, son duros, e cando chove moito crece o río e temos que buscar alternativas. A primeira pala colleuna con nove anos. Dende o 2001, que comecei aquí nos cursillos de verán, xa ao rematar fichei polo equipo e ata o día de hoxe aquí seguín. Dende entón e tra las medallas de ouro en campeonatos de España leva tres torneos do mundo. Eu con 17 anos competín no primeiro campeonato de Europa e do mundo junior, e por ser a primeira vez, pois, tive en especial ilusión, pero, sen embargo, quedaríame coa experiencia do, do Campeonato de Europa absoluto do, do ano pasado, que foi a primeira vez que competín contra, pois, contra na categoría absoluta, contra os que eran os meus ídolos. Os seus esforzos diríxense agora a cadar praza nas próximas Olimpiadas. Estase traballando eh, nun proxecto de K4 de cara a unha posible clasificación para os próximos xogos olímpicos. Eh, bueno, o objetivo é ter unha plaza dentro de SK4 e unha vez aí traballar xunto co, coas miñas compañeiras para intentar pois, acadar esa ansiada plaza para Río 2016. Nun club con historia olímpica firmada por Ramos Misioné, Tania e o futuro. Deixamos a artesanía e pasamos agora a crónica internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Ali atópase a nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Vos días, Alicia. Como é a situación nestes momentos? Poderíamos decir que a Gran Maza recupera pouco a pouco a normalidade? Vos días, Aldara. Vos días aí, boas noites aquí. A situación aquí segue sendo... Segue sendo moi moi complicada ao longo da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todo, todos os establecementos están pechados e os pechados, a ningún neno foi ao colexo desde o furacán. Alcanzou a desde que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o, manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Aquí aquí que devolvemos a conexión ao estudio. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E nos aquí, o pé de canón, traballando e traballando. En fin, devolto ao noso país. É o momento do noso especial Ti Conquisa. Bos días, Iván. Hoxe no espazo da Anquisa lanzamos a seguinte pregunta. Que asignatura eliminarías da ensinanza? Que digo? Que asignatura eh, educación física. E ti? Plástica. E ti? Matemáticas. <laughs> Historia. Bueno, pois pues este isto é todo. Moi interesantes as respostas. Ata aquí a actualidade. Coa Tico Enquisa despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperamos volver cedo con máis actualidade. Agradecemos a colaboración do IAS do Camiño de Palas de Rei, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica da manda nosa intrépida muller do tempo, Magú. Moitas grazas e atrapón. ata pronto. Ola, bo día. Comenzamos esta xornada con un gran mar de nubes que se achega desde a parte leste do país, desde a parte oeste do país, e que nos vai a deixar choivas na vindeira xornada. Pero no día de hoxe aproveitamos, como vedes esa nubecilla pola parte de Lugo, que non nos impediu visitar o IES de Politécnico, as Mercedes e a Fundación TIC, onde estamos a elaborar este, este telediario. E, sem máis, despídome e que pasedes unha boa xornada.